É un Belén que está diseñado, construído e montado na súa totalidade por mí. Ten de superficie 12 metros cuadrados e ten representadas 12 escenas bíblicas. As súas construccións están construídas en por spam. O que é a escenografía, montañas, todo en espuma de polietileno. Este ano fixen representar entre a cultura hebrea e a do país a cultura sanitaria, por así decirlo, xa que está montado aquí no complexo hospitalario de Orense. Tamén un pouco foi o motivo por un pequeno homenaxe a todos os traballadores esenciales que traballaron na pandemia, especialmente un homenaxe a toda a xente que nos deixou. Teño entre as edificacións principales, teño o que é as Burgas de Orense, teño que é o pueblo de Vilanova dos Infantes, claro está, o centro de o edificio de hospitalización.